Eu flipo. Veña, hoxe imos flipar ca campaña catalá e, bueno, un pouco cas lucimentos personais dos políticos, cas cousas así simpáticas que dixeron ou non tan simpáticas en algúns casos. Bueno, dentro das parvadas típicas de campaña, como abicar nenos, ir aos mercados, e, bueno, en definitiva, intentar parecer unha persoa normal, pois tanto os candidatos como os asesores dos partidos deixaron algunhas xoiñas, digamos, ao longo desta campaña e pre-campaña. Ahora empezamos con elas. Por exemplo, o Partido Ciudadáns, coñecido Partido Unionista Español, que trabucouse e pediu na súa propaganda electoral nada máis e nada menos que a independencia de Cataluña. Non sabemos se o fixo nun alarde de igualar a coherencia que amosa noutros eidos do seu programa ou simplemente, digamos, por ampliar o seu electorado, visto que a franxa de electorado que chega é ben miúda. Bueno, ahora xa imos con outro partido, neste caso co Partido Popular de Cataluña, que, bueno, prodígase bastante aquí o noso presidente Feijóo ca candidata, con Alicia Sánchez Camacho. Pois ben, a súa campaña foi un seguimento de despropósitos un detrás de outro. Primeiro, presentou un videoxogo protagonizado pola candidata no cal se podían matar inmigrantes e nacionalistas, entre outras políticas. Ben, non sei, moi na liña do partido, non, digamos, tolerancia con todo o mundo. Ademais, esta señora, Alicia Sánchez Camacho, pois luciuse con frases como a seguinte, frase textual e leo: quero que o meu fillo estude un 40% das materias en español, un 40% das materias en catalán e un 40% das materias en inglés. Sumen vostedes. Total, 120%. Pobre fillo. Ben, outros que a min personalmente me dan máis medo porque din auténticas parvadas e ainda por riba trátano como se fose algo totalmente serio. É o caso de, bueno, do primeiro partido que nos falaba Silvio antes, de Convergencia e Unión. A Federación, baixo sospeita constante de financiación irregular, propón no seu programa electoral un contrato de aprendizaxe. Pero non calquer tipo de contrato de aprendizaxe. Un contrato de aprendizaxe no que non se cobra, sen coste para o empresario, e que podería chegar a durar 2 anos. Eu flipo. Somente lle diría aos gichos que propoñen isto: se este contrato o queredes facer, pois mira, facedello aos vosos fillos. Ben, e por último xa imos co partido que máis xogo dou ao longo de toda a campaña polas súas múltiples ideas, pois digamos que non do todo acertadas. Neste caso, o Partido dos Socialistas de Cataluña, o PSC. Primeiro, pois crean un superhéroe que non é tal superhéroe, un increíble home normal, dicían eles, é dicir, un superhéroe que non é superhéroe. Ben, eso xa é unha perla, digamos. Pérola, que se di en galego, me comentaban os meus compañeiros que saben máis que a min desto. Bueno, entón fiámonos deles logo. Sí, soltar unha gran pérola, digamos, unha frase que é digna de recordar. Entonces, despois quitan un enxeñoso anuncio que reza: Artur, más de lo mismo. Es un gran alarde de creatividade porque bilingüismo, é que non estás atento, Non é polo bilingüismo. A mí non me parece mal que fan uns anuncios, digamos, dirixíndose ao electorado que les creen convinte, que é máis que lles pode votar, pero digamos que a creatividade neste caso non foi máis alá de, digamos, de primaria. Bueno, despois parodian, sen graza, para no meu gusto, hai a xente que lle gustou. De feito, un anaco da coñecida peli A vida de Brian, aquel famoso gag que nos aportaron os romanos. Aportaron as carreteras, as infraestructuras, non sei que, pois o mismo, pero en vez de ser os romanos, neste caso era o PSC, que nos aportou o PSC. Ben, algunha xente pode lle parecer original, pero eu coido que xa se empregou noutras campañas electorais e que xa está un pouco manido o tema. Despois, tamén, bueno, fixeron outro spot na que unha votante ten un orgasmo a votar. Incluso chegou a televisións estranxeiras, bueno, tivo así bastante resonancia. Digamos que a originalidade tampouco é algo pois moi buscado, é dicir, sí, ten resón un par de días, pero é dicir, a mensaxe fica baleira. É dicir, digamos, unha sucesión de payasadas para intentar chamar a atención.
Eu digo, opinión personal, a pior campaña electoral que lembro na historia. Noraboa aos creativos e xa os felicitarei cando os vexo no número 182 do Carré de Aragó, é dicir, que é a miña oficina, bueno, a miña oficina do paro ou en calquera outra. Barreito por dereito, non nos van a calar. A xente desta horta estamos fartas de adular. Gracias gobernos estados, obrigadas. Bueno, temos que mandar un saúdo aí ao noso amigo e compañeiro Alberto Montes, que ten razón, que está por aí pedindo a título personal o voto para Cori, que me esquecín deste partido, que este sí que son frikis profesionais. Ademais fixaron un spot que é Autopista al Parlament, que era así unha, digamos, bueno, unha versión do Highway to Hell, Sí. moi ben ali con todos os seus personaxes, con Ariel Santamaría, este concelleiro que viste de Elvis, e que a coñecida Carmen de Mairena, que realmente se chama Ramón non sei que. No, Miguel. Ah, Miguel, efectivamente. Mirei noxe. Efectivamente, bueno, pois eso que... Faltaba tamén o vídeo de la porta que hoxe can erguínme vendo Certo, é que unha señora levantas unha pedra salen 4. en sostén bailando en frente de Santiago Bernabéu Con estelada, ademais. que era xa rizar o rizo. Sí, é que é unha campaña que está chegando a uns niveles de, digamos, de baixo perfil, bueno, abraiantes. A falta de ideoloxía, non? A falta de ideoloxía e de ideas, e non sei, debemos estar tamén en crise de ideas. Bueno, eu creo que xa o tema este podería alongarse moito máis e despois se queredes falamos, bueno, se queredes falamos ao final do programa e, bueno, xa Logo xa podemos podemos comentar. pasar para as novas tamén, que tamén teñen un certo cariz electoral. Ben, as novas tamén falan un pouco de eleccións, pero de outro tipo de eleccións. Unha parella en Estados Unidos publica un sondeo en internet para decidir se a muller debe abortar ou non. Ben, falando como estamos de eleccións, unha parella estadounidense abriu unha votación, non sei a páxina web, seguro que se pode buscar, de que se a muller con 16 semanas de embarazo sometes a un aborto. Pete e Alicia Arnold, ambos de 30 anos, lanzaron unha enquisa no sitio web xuntamente ca ecografía do feto. A estas horas, digamos que o escrutinio ainda non está finalizado, pero o xoves pola tarde a tendencia era claramente contraria ao aborto, cun 81% en contra e un 19% a favor. Ben, eso, simplemente se queres votar buscadia e entrade neste gran circo electoral tamén. Bueno, parece que temos aquí unha nova de última hora de que nos avisa Alberto, sempre tan perspicaz e tan interesado polo contido do noso programa, por enchelo de contido, que sei que si gaña a Cori, non sabemos se por maioría absoluta, se terá que pactar con algún outro partido, que pode ser que chegue por fin o porno a TV3, que parece que estaba un pouco descuidado este xénero cinematográfico. Sí, como Divino Ferrete, non, en Galicia, pois... Efectivamente. Eu supoño que aumentarán as subvencións tamén a este xénero, é dicir, que sempre é algo que se pode... É un programa estructurado. Moi ben. Ben, estamos falando de cousas así picantes e tal. Bueno, a última nova ten que ver así unha relación con este xénero. Crean roupa interior que agocha as partes íntimas dos escáneres dos aeroportos. Estes famosos escáneres que, bueno, hai unha polémica con eles, digamos, que aquí unha empresa xa se avanzou ás demais, xerou un tipo de especial de roupa cun estampado de folla de figueira colocado estratégicamente sobre as xirolas dos viaxeiros. Permitirá que as persoas pasen polos escáneres dos aeroportos ca súa dignidade intacta. Bueno, non sei se este modelo exactamente é o que entenden por ter a dignidade intacta, pero bueno, non sei, a min non me parece tampouco moi alá. Veña, vamos acabando xa rapidamente co antigalego da semana. Eu creo que lle podíamos dedicar ampliamente, Pablo deunos unha explicación magnífica antes de quen lle teríamos que dedicar esta semana, así que deixo que o digas ti, Pablo. O Ministerio de... Bueno, Ministerio non, Consellería. Consellería, que acaba de refacer o reparto o reparto eólico, de repartirse 2000 e pico megavatios dunha forma tan aleatoria, entre comiñas, como acaban de facer. Son galegos 100%. Efectivamente.
Pois o premio antigalego da semana pois queda aí. Hoxe, esta semana non tocou facer a dobraxe galega da semana. Ao menos esta semana imos ben cargados de contidos. Por iso, a semana que ven máis dobraxes, máis historias. Grazas Pablo Casal por Graciñas. este Eu Flipo. E a semana vindeira máis, e se cadra mellor. Faremos de Murcia a semana que ven? No tal. Non. E dos transportistas? No, hai que ir renovando, supongo. Hai que ir renovando.